Estes datos que se acaban de presentar poñen en valoración moi, moi positiva o que o porto comercial de Ribadeo, tal e como siguen esta progresión estes últimos anos, e que espantan todas aquelas cuestións de hai varios anos que decían que o porto comercial de Ribadeo non iba a ser capaz de sacar máis pasta de papel que a que estaba sacando, que era necesario facer vías férreas alternativas para poder dar satisfacción a esa demanda que había tan grande, non? Debemos decir que as cifras globais de máis de 500.000 toneladas o ano, pues prácticamente un 75% corresponde a pasta de papel, por lo tanto, toda a pasta de papel que sale por Ribadeo podría salir toda esa e moita máis, o que quere decir que o porto comercial de Ribadeo goza de moi boa saúde e que sigue sendo, o que é, un dos portos máis importantes nesta materia pola súa limpeza na operativa e pola súa menor manipulación que o que require este producto, non? Tanto este producto como madeira, como o resto de produtos que salen por aquí polo porto comercial de Ribadeo, está confirmando a este porto a que volva a ter un nivel de importancia, desde logo, mayúsculo, no que é Galicia hoxe en día.